unha concursante ben pretiño do bote. Se vos tamén queredes vivir esa sensación, xa sabedes, o primeiro é chamar ao 618-388-087, como fixo aquí a nosa amiga Teresa. E mirade que ben lle foi, quinto chanzo para ela. E pode rematar o programa de hoxe con 37.700 euros no peto. Teresa, vaya cifra, Vaya viaxe en familia, netos contentos, todo o mundo feliz. E a que máis ti. Esperemos. Pero para iso, xa sabes, teste que enfrontar a 5 preguntas, recibirá 100 euros por cada resposta correcta, pero se consigue acertar as 5, o total levará o bote. 5 preguntas, unha de cada categoría, que hoxe son estas que vas ver. Xogaremos con alimentación, moda, arte, cinema e televisión. E temos 60 segundiños para contestar estas 5. Preparada? Sí. Pois veña, moita sorte por 37.700 euros. Tempo. Alimentación. Que hortaliza de tempada pode ser da variedade cacahuete? Paso. Moda. Canción de melodía fácil, xeralmente picaresca, moi de modo durante o primeiro terzo do século XX. Paso. Paramos o tempo e damoslle unha pensadiña a algunha destas dúas. Pensa nunha hortaliza, nesa primeira categoría de alimentación, é unha hortaliza que ten unha variedade chamada cacahuete. Podemos pensar en hortalizas. E logo en moda, falamos dunha canción fácil, con tono así como picantiño, picaresco, de moda nese primeira parte do século XX, nese primeiro terzo. Volveremos a estas categorías a ver o que nos agardan agora en arte, cinema e televisión. Continuamos, Teresa? Sí. Pois veña, concentración e tempo. Arte. Que mural foi restaurado en Borja por Cecilia Jiménez no ano 2012? Paso. Cinema. Quen é o director da película Mimosas, estreada en 2016? Paso. Paramos o tempo e algo máis de medio minuto que lle resta a Teresa, que xa está pensando nesa hortaliza, nesa canción. Tamén tenemos que ter en conta esa restauración que houve en Borja tan famosa, aí pola amiga Cecilia Jiménez, pois que restaurou esa muller. E logo en cinema buscamos un director, o director concretamente da película Mimosas, película do ano 2016. Pensa en directores de cine. E continuamos en televisión, a ver se aquí temos máis sorte e acertamos a primeira, Teresa. Seguimos? Sí. Pois veña, ainda hai moito tempo por diante, imos aló. Tempo. Televisión. Que establecemento rexentaban Concha Cuetos e Carlos Larrañaga nunha popular serie dos anos 90? Carlos Larrañaga, Concha Cuetos. Paso. Seguimos. Alimentación. Que hortaliza de tempada pode ser da variedade de cacahuete? Hortaliza? Se non pasa. Moda. Canción de melodía fácil. Paso. Seguimos con arte. Que mural restaurou Borja? O Ecedomo. Ecedomo, sí, ese correcto, entra en tempo. E ainda vos foi, ata aquí. Ese Echeomo, moi ben, Teresa. Non nos vamos de Valeiro, Ben aproveitado aí ao final. Mira, faltounos a primeira categoría, alimentación, era a cabaza o que buscábamos, cabaza cacahuete. O cuplé, esa canción de melodía fácil a que nos referíamos en moda. En cinema era Oliver Laxe, o director de Mimosas, e era unha farmacia de guardia, seguro que recordas a serie. Claro, pero non me salía. Non nos saiu. Cansada de ver a serie. Pois mira, saiunos ao final ese Echeomo e con esa resposta correcta, 100 euriños que leva aquí a nosa amiga Pras Pontes. Parabéns, Teresa. Ben xogado, ben pelexado e no próximo programa ainda máis opción de levar cartiños. Xogaremos por 38.000 euros. Non o perdades. Vémonos. Ata a festa. Moi ben, menos mal, ao final,